idade. Podemos, por tanto, seguir pensando no benestar dos galegos e das galegas e non en chistorras, soles e leitugas. Estes días no Parlamento estamos vendo un exercicio democrático e necesario a presentación dos orzamentos departamento a departamento. Porque, sí, en Galicia temos orzamentos e vamos camiño de aprobar os 17º consecutivos en tempo e forma. Mentres tanto, o Goberno de Sánchez xa non quere escoitar nin falar diso, obstaculizando así numerosos investimentos que virían moi ben para Galicia, por exemplo. Pero iso ao PSOE galego non lle importa, que para iso buscaron a única forma de nomear presidente a Xosé Ramón Gómez Besteiro. Sí, presidente do Club de Fans de Pedro Sánchez. A semana pasada, o señor Besteiro dedicouse a facer unha xira polas 4 provincias galegas criticando os orzamentos da Xunta, porque, claro, non pode falar ben duns presupostos xerais do Estado porque nin están nin se lles espera. O mesmo pasa co Bloque Nacionalista Galego de Ana Pontón, que segue tan bravo en Galicia e tan mansiño en Madrid. Hoxe mesmo decidiu ausentarse da Comisión do Senado e evitou así pedir explicacións a Pedro Sánchez. Non vaya a ser que por un día incomode ou enfaden ao seu amo, o señor Sánchez. Eu pregúntome ata cando vai seguir sendo o BNG unha comparsa do sanchismo. De verdade fai falta seguir sendo sumiso coa cantidade de agravios que leva acumulados en Galicia? Bueno, pois mentras iso ocurre en Madrid, como dicía, aquí en Galicia continúan a súa deriva cara unha radicalización total. Eu mesma, como saben, sufrina esta fin de semana cun ataque en redes sociais que se cualifica por sí mesmo. Un ataque de odio e violento que fixo contra min o número 4 nas listas do Bloque Nacionalista Galego nas pasadas eleccións europeas, pero que o Bloque Nacionalista Galego aínda non condenou. Como sempre, o que vimos manifestacións xenéricas e nin siquiera a señora Pontón tivo un minuto para condenar este ataque violento e de odio. Efectivamente, como dixo o presidente Rueda, que estarían dicindo se este ataque fose ou partise dun membro do Partido Popular? Pois sabémolo todos. Quedou claro que o comunismo do Bloque Nacionalista Galego consiste en intentar silenciar e poñer na diana a quen non pensa como eles. É curioso que os mesmos aos que lles parece gravísimo o que dicimos e facemos forman parte dun partido, o BNG, que basea a súa estratexia na conflictividade social ou en intentar adoutrinar nos colexios. Nas últimas semanas coñecimos o documento no que o BNG, guiado pola UPG, pide máis manifestacións e máis alboroto. E tamén vimos como a través da CIGA Ensino está intentando coar nos colexios materiais de todo tipo. Ademais dos que xa coñecedes sobre Altri ou sobre os lumes, vouvos mostrar uns que recomendaron para o Día do Orgullo. Por exemplo, Blanco Amor. Blanco Amor, espido e cuns materiais unhas camisetas reivindicativas do comunismo, a visera coa bandeira do BNG da estreleira. Bueno, tamén, eu falando con xente do colectivo, decían que unhas vestimentas un pouco osados e bondás que non lles representan. Igual a algún tipo de persoa do colectivo sí, pero igual que outro tipo de orientación sexual. Temos outro que tamén recomendaba a CIGA Ensino, que os pornopoemas. Os pornopoemas, despois loitamos contra o porno, despois presentamos iniciativas dicindo que o porno o consume a xente nova, pero dende CIGA Ensino propoñen traballar con estes materiais didácticos de pornopoemas. Moi ben. Pero xa o que me parece máis grave é este sobre Rosalía de Castro. Cunha mordaza Sado. Queren a unha Rosalía silenciada e sumisa. E despois o BNG pretende darnos leccións de feminismo.
De verdade que esta é a estrategia, estes son os recursos didácticos que quere o BNG para os nosos nenas e nenas na educación galega? Pois ben, nós xa o dixemos, non o imos consentir. Non imos consentir que isto chegue aos nosos fillos e fillas e ímolo denunciar todos e cada un destes materiais e estes recursos. Eu xa me atrevo a decir pseudodidácticos, por non chamarlles de outra forma, e vostedes que son pais e nais xulguen por vostedes mesmos si lles gustaría que aos seus fillos e fillas lles trasladasen estes materiais no seu colexio. Ben, algúns din que estamos nerviosos polo BNG, pero nada máis lonxe da realidade. Agora que estamos a punto de celebrar o Samaín, pois eu diría que estamos asustados coa película de terror na que se converteu o BNG. Reuníronse cos herdeiros de ETA con Bildu desprezando os 68 asesinados pola banda terrorista en Galicia. Chamaron fascista a unha Premio Nobel da Paz, María Corina Machado. Publicaron o documento da UPG exixindo máis conflictividade social e, dende entón, pois temos unha manifestación ou dúas cada día. Perseguiron a conselleira de Política Social despois de publicar unha viñeta machista contra ela e que todavía o Bloque Nacionalista Galego non condenou, pero, bueno, xa os que lles acabo de ensinar sabiron a deriva machista do BNG. Distribuíron materiais de adoutrinamento nos colexios e lanzaron ataques violentos, neste caso contra min, nas redes sociais. O BNG converteuse nunha auténtica película de terror e estou segura de que os galegos e galegas non a queren ver. Nós seguiremos denunciando. Ben, pola miña parte máis nada, se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Quería preguntarlle dos cuestións. En primeiro lugar, o alcalde de Vigo, Abel Caballero, cualificaba onte a rueda de caradura por, segundo día, bloquear fondos de vivenda que deberían ir destinados a Vigo. Quería preguntarle tamén, tras o acontecido onte nese funeral de Estado co presidente Mazón, si cree que debería dar un paso ao lado e dimitir. Ben, respecto á primeira pregunta, dicirlle que o Goberno da Xunta de Galicia, o Goberno do Partido Popular, cando nos presentamos ás eleccións autonómicas, puxémonos como obxectivo duplicar o parque público de vivenda, pasar de 4.000 a 8.000 vivendas. Neso está traballando o Goberno da Xunta e xa, neste momento, están polo menos 3.000 en marcha, co cual xa un ano e medio despois das eleccións autonómicas e de que comezara este goberno do Partido Popular, pois xa está bastante avanzado 3/4 partes do obxectivo. E para iso, tamén é necesario que os concellos galegos faciliten suelos se realmente queren vivenda no seu concello. E, por tanto, eu animo a todos os alcaldes e alcaldesas que queiran vivenda pública no seu concello, pois que poñan a disposición terrenos e que poñan a disposición da Xunta toda a súa colaboración para poder facer realidade ese reto, porque hai moitísima xente nova e non tan nova que precisa vivenda neste país e, insisto, é un compromiso do Goberno do Partido Popular de Galicia e, cos datos que lle acabo de dar, é unha realidade. E respecto á segunda pregunta que me fai, mire, onte foi un día para a lembranza das víctimas da Dana, non? E para trasladarlles ás súas familias toda a solidaridade do pobo galego e, no meu caso, do Partido Popular de Galicia. E creo que todas as administracións teñen que traballar arreo para conseguir que esa reconstrución sexa o máis rápido posible. Mire, un político que insulta, simplemente se retrata a sí mesmo. Sobre Mazón, tamén en concreto, cree que debería dimitir? Mire, xa lle contestei esa pregunta. Olalla Rodil, a vocera parlamentaria do Bloque Nacionalista Galego, di que o Bloque non se sente representada pola expresión utilizada en redes por o seu candidato ás europeas. E chama a todos os partidos arreo a baixar o ton
Mire, a señora Rodil non condenou expresamente ese ataque machista e violento do seu candidato. E, por tanto, unha cousa é que non se sinta representada e outra cousa é que condene ese ataque que non condenou, nin ela, nin a señora Pontón. Por tanto, para baixar a intensidade da conflictividade na política, estaría ben que a señora Rodil ou a señora Pontón condenasen accións violentas, verbais, en redes ou en calquera sitio contra un adversario político, porque a democracia consiste en debater e en contrapoñer ideas, pero non nunca nin en insultar nin con ataques machistas. E, por tanto, estaría ben que a señora Pontón e a señora Rodil condenasen ataques violentos e machistas e de odio, como foi o do seu candidato. Por que cree que o Bloque Nacionalista Galego renunciou a facerlle preguntas a Pedro Sánchez no Senado, igual que o PNV, mentres outros como Junts se participaron nesta comisión? Bueno, pois por unha estrategia de servilismo e sumisión do Bloque Nacionalista Galego a Pedro Sánchez. Como decía antes, pois tan mansos en Madrid e tan bravos en Galicia. Non consiguen sacarlle nada a Pedro Sánchez para Galicia, pero non vai a ser que Pedro Sánchez se enfade con eles. A verdade é que resulta moi sorprendente, non? Que o Bloque Nacionalista Galego non só non pregunte a Pedro Sánchez hoxe en Madrid, senón que non sexa capaz de rachar con todos os gobernos cos que comparte en Galicia, en diputacións, en concellos, goberno co Partido Socialista. Un partido, pois, como que estamos vendo, que hoxe teña que comparecer o presidente do goberno nunha comisión de investigación por supuestas ilegalidades do seu partido, dos seus número 2, pois é moi sorprendente que a señora Pontón veña a falar de cousas de hai 20 anos e non fale do presente. Si decía que non era de lembranza, solidaridade cas víctimas, precisamente esas víctimas, moitas delas piden que Mazón dimita e que non acudir ao funeral. Vostede cree que debe dimitir? Xa contestei a esa pregunta e remítome tamén ás palabras do presidente que xa falou o luns sobre este tema. Moitas grazas.